O Concello de Vilagarcía celebrou a Xunta Local de Seguridade para establecer a coordinación dos operativos policiais e de seguridade para as festas de San Roque. Unha reunión na que participaron o Concello, a subdelegada do Goberno e os mandos dos corpos de seguridade do Estado como a Policía Nacional, a Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e, neste caso, invitada a Policía Autonómica. Na Xunta acordáronse as medidas a tomar e tamén o número de axentes que velarán pola orde na vila. Este ano cuadriplicarase a cantidade de efectivos. A Policía Nacional vai contar con 4 veces máis efectivos con respecto ao ano anterior. Polo tanto, as condicións de seguridade das festas grandes de Vilagarcía vanse ver claramente beneficiadas, reforzadas por unha maior presencia policial. O persoal da Policía Nacional de Vilagarcía atópase nestes momentos a un 85% do seu catálogo. Isto é gracias á colaboración do Goberno do Estado. O pasado mês de xuño incorporáronse 6 axentes en prácticas para reforzar os actuales efectivos. Podolles comunicar satisfactoriamente que a plantilla en este momento está a un 85% respecto do seu catálogo, aínda que o noso obxectivo é acadar o 100%. A Garda Civil de Tráfico tamén intensificará os controis de alcolemia, especialmente o día da Festa da Auga. Tamén quero informarlles de que Tráfico vai a reforzar os controls de alcolemia e de drogas a condutores durante o tempo que dure a Festa da Auga, especialmente entre as 22 horas do día 15 e as 22 horas do día 16. Policías infiltrados velarán para evitar calquera problema que xurda. Ademais, o Concello tamén se suma á loita contra as agresións machistas e instalará un punto lila na Praza da Segunda República.